nesta pequena empresa que queremos, pois eso, levar pois o que facemos do xeito máis fermoso a xente. Tamén estrenaches, bueno, nunha especie de programa, o podcast, corrísime se me equivoco aí, que se llama podcast. Pero non sei se é un podcast ou un programa, eso como diga ela mellor, en put the break of my cook. Sí, se di así, pon, no se rompe mi taza, e creo que... Benvidos ao espazo inglés para dummies con Mon Lendoiro. Inglés é malísimo. Put the break, Mr. Cupcake. A ver, o meu inglés é perfecto. O meu inglés é un inglés perfecto de Arteixo, de Meisén, de Antonio. E o meu de Carballo. Cupcake, vedes, é un inglés perfecto. Punto break, Mr. Cupcake. Que quero dicir? É un programa da radio comunitaria, da Radio Universitaria da Coruña, de Cuac FM, que dende aquí un bicazo a toda a xente que participa en Cuac FM, que fan uns programóns, mira, que me sae así un chiste, programón. A verdade é que sempre que me levan a programas de Cuac FM é un disfrute, porque teñen moitas ideas, fan moitas cousas e moita labor social, que a min encántame. Pero sería un podcast, non? Sí, ese é un podcast que fan, convidáronme. Foi un convite para abrir a tempada que estrenaron, e a verdade é que foi unha ledicia porque o título ven a dicir algo así como echa el freno Madaleno. Eso explicaron eles porque tamén les preguntei, en plan, pero vamos a ver, esta pronunciación que menos mal que non teño que facer máis que unha vez na vida, dixeronme que era eso, que era echa el freno Madaleno. Entón, pois tamén para tomarnos a vida con un pouco de calma, e encantoume porque no programa estaba presente a nai do locutor, que era unha señora encantadora, dende aquí mandolle un bicazo se nos escoita, e a verdade é que poucas veces vas a un programa onde está así unha familia tan cercana. Vou ter que ter a miña nai. Bueno, oye, é unha ideaza, eu non digo nada, pero foi a que aporta algo novo ao programa. Por certo, creo que neste programa, corríxeme se me equivoco, estrenaches tamén unha canción que se chama Llámame, que é para hablar sobre a fibromialgia, non? Sí, estivemos ali con Hugo Cris, que foi o encargado de facer a canción dende a Asociación Fibrovisibles, que está aquí na Coruña, e a verdade é que convidaronme a participar na canción hai moitos meses, pero eu non podía por tema de traballo. Sempre lles dicía que un poquinho máis adiante, a verdade é que esperaron, agardaron, e agradezolle un montón, porque quedou unha canción super bonita. Eu quería que cantara él, porque me parecía que tiña que cantar alguén cercano á asociación, e descubrín unha realidade que eu, por circunstancias da vida, convivo con persoas que teñen dor a diario, non? Pero é por algo que, pois, enfermidades que están recoñecidas, é por algo que sae, ao mellor, incluso en radiografías, pero a fibromialgia é moi traicionera, porque, claro, é o que din eles, moitas veces a xente pensa que non é verdade, non? A súa sintomatoloxía, ata que levan xa moito tempo arrastrando a enfermidade, parece como invisible, pois sí. Parece como que é un pouco tabú, non? Entón, pois, bueno, coñecín a xente que padece esta enfermidade, e a verdade é que, jolín, hai moito que rascar, e a verdade é que lles mando dende aquí unha aperta non forte, sino suaviña, por si teñen dor hoxe, pero que alegrome un montón de ter colaborado con este proxecto. E a canción Llámame, pois podedela buscar en YouTube, e aí está tamén a dirección e o teléfono de Fibrovisibles, por si coñecedes alguén que conviva con esta realidade. Oye, Mon, que estaba escoitando eu a Silvia, e poucas veces falamos da labor desinteresada que fan moitos dos artistas que neste caso é visible o teu recuncho. Claro. No, a ver, unha que non sei.